vamos dar comezo a este plan, este pleno do plan único de concellos, que é comigo o punto do orden do día. Proposta, participar no plan provincial de cooperación as obras e servicios de competencia municipal, plan único de concellos post-plus 2020. Financiamento de gastos correntes, achega provincial 2026, 318.383,47. Achega provincial 2025, 90.936,31. En cuanto aos investimentos, que son condicionamento de vial en Miral de Abade, condicionamento de viais na Casa do Vento, mellora de acceso ao núcleo de Quintáns, pavimentación do núcleo de Sucastro, fase 1, aprobar os proxectos das obras, os pregos das administracións que se relacionan nesas tablas. En cuanto ao plan complementario, as obras son o condicionamento e humanización da plaza de Oín e a súa contorna, pavimentación do núcleo de Socastro, fase 2, afirmada de condicionamento de vial entre Benavide e As Neiras. Declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, pagos e servidumbres para a execución dos investimentos, comprometerse a incluir no orzamento fondos necesarios para hacer fronte á chega municipal, solicitar a Deputación Provincial da Coruña, a Delegación do Concello, a contratación e execución das obras, declarar que o Concello non percibiu nin unha subvención de outras administracións públicas, autorizase a Deputación Provincial a obter da Agencia Tributaria de Tesorería de Seguridade Social certificacións de estado corrente e, por último, facultar expresamente ao alcalde para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e correspondiente expediente. A ver, as necesidades do Concello, por desgracia, son moitas e hai moito onde meter os cartos e, efectivamente, non dubidarmos de que estas obras podan ser efectivamente necesarias, pero como xa temos expresado en outros exercicios anteriores, o que botamos en falta é unha planificación por adiantado, é dicir, hai moitas parroquias nas que aínda nos últimos anos non se fixo ninguna obra destas, normalmente son sempre obras de pistas, que insisto, non digo que non sean necesarias, son, pero tamén hai outro tipo de obras que o equipo de goberno só é deixar a un lado, como pode ser saneamento, como pode ser abastecemento, como pode ser ese tipo de obras que tamén son necesarias. E sempre van a decir que é de Estralla de Sorriba, sí, pero é a de puntual ou a de Urbirme, para ver como a subvención da Xunta. Pero no que son os planeamento das obras necesarias para o Concello, parece que un pouco así ao que ven no momento, e efectivamente nos teñemos trasladado de que hai certas zonas do Concello que se sinten bastante abandonadas por parte da administración local. Entón, nos vamos a votar a favor, obviamente, porque son obras que efectivamente son necesarias, pero como xa temos manifestado, votamos en falta esa planificación e ese reparto equitativo en todas as áreas do Concello. Despois non vamos a entrar a valorar efectivamente cada obra por separado, pode ser que algunhas delas poderan ter un planeamento diferente ou máis axustado, e mesmo os orzamentos tamén poderían ser comentados, pero, bueno, eu creo que o importante aquí é avanzar para que o Concello teña mellores infraestructuras e mellores servizos. Bueno, non só que, o sea, por exemplo, abastecimentos, a veces vamos a uns plans e xa facemos de cando hai trozos que faltan e vanse completando o que son abastecimentos. E, pois, en este caso, por exemplo, en este caso de Socastro, o saneamento xa teñen hai un problema de agua, que xa cargando moita agua do monte, pois aproveitase, como xa teñen as dous entradas a aldeas, teñen moi ben, que se teñen aglomerado arriba, a aldea de Hormigón, ese xa teñen saneamento, vai xe darte unha acabada integral a aldea a futuro xa. En Quintás, por exemplo, tamén é aldea, está bastante ben no interior, ten uns problemas tamén de agua, que sale moita agua, hai, digamos, está un pouquinho mal aquelo, pero se lleva a unha entrada, incluso fixeron unha casa nova ali, bueno, fixeron un retraqueo, vai quedar ben, vamos a dar unha acabada nova aldea, e con eso, por eso que son tamén as aldeas, e non estamos, non solamente en este artista, en este caso outra pista que é o Vilar da Vade, pois, fixose tamén o sobreancho, foi pouco a pouco, reduce fibra, bueno, digamos que se está fortalecendo o que son a unión entre aldeas, é unha cousa importante, creemos que é importante. Incluso vai unha fase e despois vai ir outra fase máis adiante, porque económicamente fai-nos falta, temos moitas aldeas aquí e lógicamente fai todo falta para poder intervenir pouco a pouco. Vale,
necesarias en todos lados. Ás veces hai que seguir os criterios non teñen por que coincidir comigo, non é que semos os millores ou os millores, simplemente temos puntos de vista diferentes, e evidentemente cada un ve o que está a aportar a súa casa. Eu iso que non entendo é que os presupuestos tamén dan para operar. Eu vou incidir todos os anos, por un lado, no tema do gasto corrente, porque dedica moito a gasto corrente, neste caso, cando a luz, e a dedicarse a luz e a lixo, como ano pasado, son, para dedicar 400.000 euros, isto do primeiro plan, despois van a haber dous engadidos, porque creo que en total son 849.000, cos dous engadidos que virán a posterior, sempre unha para gasto social, e o outro terá que dedicar unha parte a leva. Bueno, o gasto corrente, sí, hai que pagar a luz, hai que pagar as cousas, pero, bueno, se as obras tamén son necesarias, é necesarias que sustar un pouco o gasto para poder, como te acabo de dicir, hai moitas necesidades no noso concello. Con respecto, bueno, sí que me fai gracia, isto comento, o tema da estimación dos gastos cando non temos ningún orzamentos aprobados. Quer dizer, estamos estimando os gastos en base a que, se estimamos estes gastos, tamén deberíamos ter xa os orzamentos, e ainda non se trouxeron aquí. Mañan teñen que presentalo, evidentemente traen isto a última hora, porque son conscientes de que o van a aprobar, porque non necesitan o noso voto, non teñen por que falar con nós. Bueno, iso vamos a falar agora. E vou comentar algo con respecto ás obras. Bueno, tanto hai dúas obras que lle quero comentar, as outras nada, non hai moito que dicir, o que é os acondicionamentos da Casa do Vento, mas o que é a mellora de acceso ao núcleo Quentán son obras moi necesarias, a verdad que estaban moi estragadas eses accesos, e nada que obxectar. Con respecto a outras son simplemente unhas matizacións, que é con respecto á carretera que vai a Vilar do Abade, sorprendemos un pouco que ainda, sabes, xa fixeron unha fase, fan obra a outra, pero ainda non chegan á aldea, era importante ir chegando á aldea, porque xa me imagino, pero bueno, que se comprende que os vecinos van pola carretera, de repente chega un punto que volve, sabes, se non chegaron á aldea, entón era importante darle un pouco de presa para poder terminar. É o mesmo, e os que non ano que ven me cago, o sea, que venía... Alégrome, e con respecto aos interiores de Socastro, a verdad que os interiores de Socastro están moi mal, son necesarios arranxalos, e tamén me sorprendeu que foran en dúas fases, porque isto xa eu teño comentado, a veces isto parece, dá má sensación, xa sei que non se fai con ese interés, con esa intención, perdón, pero dá a sensación dunha discriminación de uns a outros. Viven así. Entonces, tamén vai no siguiente. Claro, por eso le digo, se hai complementarios, podemos darle un pouquinho de urxencia a isto para que non se sinta discriminado, porque aparte os interiores están moi desfeitos. Pero a segunda xa vai tamén no complementario. Claro, xa vimos, a que non vai no complementario onde... Incluso sería, que pasa? Que é pola economía, porque hai que mirar en unha economía de escala e que ver como vas a gestionar iso. Entón, decimos, facemos, xa fixemos en varias aldeas. Si, xo sei, eu sempre lle dixo. Sempre se fixo, outra cosa que non se fixera, pero fais. Eu sempre lle dixo, por eso lle dixo ao principio, ao final depende dos criterios cada un. O meu criterio é, cando se fai algo en aldea, eu prefiro facelo xa completo. Claro, pero sí. Ustedes tiran por outra, bueno, non digo que o seu sea mellor, nin o meu sea mellor. Son criterios diferentes, eu prefiro facelo todo. Claro, tamén eu, pero aquí non é economía. E nada, xa digo, pouco máis podemos decir con respecto ao plan, o plan que está máis ou menos, pero nós non participamos nele, aí temos tantas discrepancias con algunhas cousas, non é nada grave, pero bueno, non nos vamos a opoñer ao plan, pero non participar, non comprenderá que tampouco eu te favor dunhas ideas.